A xunta investiu 142.000 euros na mellora de viais e do sistema de videovisilancia do Parque Industrial de Espiñeira, en Boiro. O delegado territorial da xunto Vídeo Rodeiro que visitou esta maña o polígono de Boiro acompañado polo alcalde José Ramón Romero e o exalcalde Juan José Dieste anunciou que a partir de maña mercoresa se poden solicitar as tres líneas de asudas para polígonos empresariais. O delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, comprobou esta mañá os resultados das obras da Consellería de Economía, Emprego e Industria no Polígono Industrial de Espiñeira, en Boiro, realizadas ao abeiro dunha liña de asudas da Xunta de Galicia. Durante a visita ao vídeo Rodeiro lembrou que o se mesmo asunta convocou tres liñas de asudas, cun orzamento de 7,9 millóns de euros para apoiar unha trintena de iniciativas que permitirán impulsar a competitividade das empresas instaladas nos polígonos industriais e contribuir á catación de novos investimentos. O prazo para solicitalas é ata o 21 de febreiro. A principal novidade diso é a oferta dunha nova liña de apoios para o reforzo e extensión das redes de distribución eléctrica a que se destinarán 4,4 millóns de euros entre os anos 2020 e 2021. A previsión é de apoiar cinco iniciativas tendo en conta criterios como a superficie do parque empresarial, o nivel de ocupación, a poboación do Concello ou que se trate dun Concello emprendedor. Ademais, tamén puntualizou que a xunta abriu o prazo para solicitar as xuntas destinadas á mellora de infraestructuras dos parques industriais cun orzamento de 2,5 millóns de euros. Financiarase un máximo do 80% do custo global dun total de 21 proxetos presentados polos concellos era pues, dar a coñecer a, a nova orden de axudas que sale publicada no día de hoxe que entra en vigor a partir de mañán, vai dirixida a, a todos os concellos da comunidade que conten con polígonos industriais e por primeira vez esta orden pois, pues, conta cunha novedade que ademais de poder facer investimentos en, como se fixo aquí neste polígono cun investimento de 140.000 euros no ano da 9, onde se aproveitou pois, pues, para facer e mellorar o firme dos viales e tamén para montar un sistema de videovigilancia. E, decir que este ano, por primeira vez, pois tamén hai unha liña de axudas no marco dos polígonos industriais municipais de que conta con catlo con 4 millóns de euros e vai destinada a reforzar ou a estender novas líneas de, de red de suministro eléctrico. Por lo tanto, aqueles polígonos que conten con deficiencias de suministro eléctrico, que teñan dificultades nas súas redes eléctricas, pois vai a contar Pois con un novo programa que vai dar soporte pois a cubrir estas necesidades. Tamén outra línea con algo máis de 2,5 millóns de euros destinada tamén a facer pues, pois, reforzos, como se fixo no ano da Zanove, a facer melloras nos temas de saneamientos, de abastecementos, de sistemas de vixilancia, na mellora tamén dos puntos limpos dos polígonos industriais e tamén outra línea que tamén se convocou o ano pasado, dotada con un millón de euros que vai destinada a aqueles polígonos que conten pois, pues, con, un, con alguna nave, etc., que puedan facer pois, pues, un viveiro de empresas. As obras realizadas no polígono de Espiñeira consistiron na instalación dun sistema de videovisilancia e na mellora de dous viais que contaron cunha chega da xunta de máis de 142.000 euros. Unha das actuacións que financia a Consellería en colaboración co Concello de Boiro consistiu en mellorar notablemente o sistema de vigilancia para que non quede ningún oco morto e ningunha empresa sen cobertura. A segunda das obras consistiu na renovación do pavimento dun tramo moi deteriorado da fase 2 do parque empresarial de 620 metros, no que se levou a cabo o fresado, pavimentación e renovación de arquetas. O alcalde de Boiro destacou que se traballan cos empresarios en presentar a nova solicitude para continuar coas melloras neste parque empresarial, que conta cunha superficie de 323.000 metros cadrados e 44 empresas instaladas no mesmo. Pois pues nada, se fixo a pavimentación da segunda fase do polígono, se aglomerou de novo e máis o tema de videovigilancia. E, bueno, este ano pues, xa tuvemos contatos co, cos empresarios do, do polígono e xa estamos prevendo, pues, eh o que se vai a pedir este ano. Falta agora por concretar, estamos esperando que salira publicada eh as axudas e bueno, e xa estas semanas empezaremos a traballar e a definir cales son as necesidades do do polígono que xa temos un un listado ben grande desas deficiencias que que hai que actuar. O representante do Goberno Autonómico destacou que con esta iniciativa a xunta segue mantendo seu compromiso cos gobernos locais e co desenvolvemento das súas infraestructuras, co fortalecemento do tecido empresarial e industrial da comunidade e con apoio ao emprendemento, liñas que encaixan coas medidas promovidas pola Lei de Implantación Empresarial para favorecer a catación de novos investimentos para Galicia. A maioría dos proxectos van orientados a mellorar as infraestructuras viarias dos polígonos e para a instalación de sistemas de seguridade e vigilancia, ainda que tamén para plantas de depuración de auga, xestión de residuos ou instalacións contra incendios. En total, na provincia investíronse 1,5 millóns para financiar 21 proxectos en 19 concellos. Na comarca do Barbanza, a Xunta investiu 306.000 euros en obras en polígonos industriais de Moiro, Noia e Ribeira. Estas actuacións son posibles grazas ás achegas da Consellería de Economía, Emprego e Industria, que supuseron un investimento total na comarca de 382.000 euros, dos que a Xunta aportou o 80%.